Pois xa estamos de novo con todos vostedes e damos a boa noite e a benvida a Juan José Rial, patrón maior da Conferrería da Illa de Arousa. Benvido, señor Rial, como estamos? Que tal? Moi boas noites. Bueno, que podemos decir, como podemos dar unha foto da situación a día de hoxe, martes 24, dos datos da mortandad que tanto afecta a toda a ría de Arousa, pero incluso vostedes, que están un pouquiño máis no centro e que parece que non lle debía chegar tanta agua dulce, polo menos do Ulla, aínda que si do Ribadumia, ou do Umia, que datos ten? Bueno, agora mesmo a semana pasada, pois foi cando rodamos o primeiro batacazo, cos nosos buzos de recursos específicos, cando chegaron a traballar, se encontraron co panorama tras pasar a borrasca do fin de semana con todo prácticamente morto de Navalla, Longueirón e Ameixa. É dicir, todo o que había na zona de traballo habitual, e falamos en torno ao puente da illa, que supuestamente pois, son aguas que non lle debía de afectar, como ben diste, a salinidade, pois, sin embargo, a Navalla, que está moito máis profunda que a Ameixa, pois, sacamos en torno a 240 kilos de navalla morta. Para os que non somos expertos nese tema, quero dicir, sempre pensamos que a agua dulce vai a ir pola capa de arriba, pero chegar abaixo e chegar incluso a afectar aos que, digamos, que viven debaixo da area, é unha cousa que parece como moi complicada e que, ademais, ven a supoñer un auténtico desastre económico e de productividade, non? Complicado non é que chega afectando a agua dulce aos bivalvos, porque nas baixadas mar, se temos 3 metros de agua dulce, cando baixa ao mar e vai baixando, pois o que máis quede é a salinidade máis baixa. Eso, o marisco, pois está acostumbrado a estar entre 1030 ou 1035 de salinidade. A que tiñamos a semana pasada nas nosas autorizacións era 1010 e 1005. É dicir, era unha salinidade moi baixa, e faloche hasta casi 3 metros. Non lle deixa vivir as especies de agua salada, claro. Non, e incluso acaba afectando aos polvos, aos peixes e a moitas especies que non resisten a agua dulce, non son de agua dulce. Claro. Falamos un pouquiño máis, pero como rematou o ano 25 para a cofradía? Bueno, en relación ao ano 23, duplicamos facturación, fixemos esforzos por facer regeneracións e sacar cupos elevados, poñer cupos máis pequenos para que o bivalvo pequeno que había nas autorizacións pudesen facer regeneración natural, que é o fundamental, que haya regeneración natural, e aparte fixemos unha inversión no ano 24-25 en torno a 120-140.000 euros, sin contar as axudas europeas ou da Xunta. Da Xunta, que tamén hai que sumalas a esas regeneracións que fixemos. Pois eso todo se perdeu, é dicir, empezábamos a resurgir un pouquiño, moi lentiños, porque recuperar o marisqueo non é de hoxe para mañán, tipos unha leira ou unha horta de lechugas ou de patacas, e estes no verán. As ameixas non, necesitan aproximadamente entre 18 meses para chegar á talla comercial, pero ten un ciclo de vida que é pequeno, mediano e grande. Cando sacas o grande xa tes que ter por detrás o mediano, e detrás do mediano tes que ter o pequeno. Tes 3 ciclos de ameixa, sin contar o desove, que sería un cuarto, para ir ao que vas sacando, ocupando o seu lugar. Agora mesmo xa tiñamos un marisco pequeno detrás, un grande que íbamos extraendo moi pouco para non facer moito esforzo sobre o recurso, e agora de repente vai todo para fora. A situación vai a ser moi grave ou catastrófica, porque agora mesmo do ano 23 xa quedamos prácticamente na UCI, e agora isto acábanos de matar. Cando empezabades a salir, e isto é un exemplo, digamos que unha referencia para casi todas, porque todas no ano 23 se sufreu moito, o ano 24 se invertiu e se parou e non sei que, o ano 25 máis ou menos se empezaba a levantar a cabeza, e agora ven e funde todas as inversións e funde para casi un par de anos. Pero e ademais hai outra consecuencia que me gustaría que valorara. Cando a mortandade do entre o 90% ou casi o 100%,
non hai desove e non hai fauna, é dicir, digamos que a zona se perde. A zona queda inerte Claro, totalmente. hai que empezar de cero, sementando, esperando a que crezcan para que poida... De principio, o que hai é que arar toda esa zona como se fose unha horta. Bueno, porque ademais queda moito cadáver. Claro, non é que solamente o que queda arriba, non, que o de arriba o podes quitar ou moito o espalla o propio mar ou o mal tempo que fai, sino a ameixa que queda soterrada, que esa deixa o terreno inerte. Claro, Entonces, porque pudre aí. Ahora mismo xa estamos planteando unha vez empece en abril ou así, ou pasen estas borrascas, pois arar o terreno, vamos a chamar así, ou fresar, hai que levantar todo o terreno e incluso con unha especie de airadores que botan agua para baixo para remover toda a arena e sacar todo o podre que haya para que esa arena quede nova e os desoves naturales se poidan adherir perfectamente ahora na primavera a ese terreno e que non teña nada morto. Hai que sanealo, claro. Hai que sanear ese terreno. E aparte, pois empezaremos a facer regeneracións con inversións propias e tamén como todos os anos a través da administración. Claro. O mar cheira morto. Cheira morto. É dicir, é tristera decirlo así. Claro, porque hai kilos e kilos, o marisco centos de kilos, que truxeron os buzos para arriba, é dicir, cheiraba a morto. Porque está en descomposición. Está en descomposición. É dicir, é unha pena o que está pasando agora no mar. Entendo que a todo o mundo uns se queixaranse máis e outros queixaranse menos. Isto empezou como hai un mes ou un mes e pico xa no interior da ría. 7 semanas, máis ou menos, de non parar. Sí, e agora mismo pois xa nos chegou a nós. No ano 23 pensábamos que non iba a chegar a afectar, pero acabou afectando ao marisqueo a pé, non tan profundo como agora, pero os recursos específicos que a navalla, longueirón, anémona e algas, non. Pero ahora mismo, xa che digo, a semana pasada, o jueves e o viernes, os nosos buzos recorreron toda a costa que temos, que das nosas autorizacións, e as noticias que truxeron non foron nada alentadoras. Os me dixeron que toda o interior da ría está todo, o 80% onde nos dedicamos a nosa actividade, está todo morto. Claro, porque ademais todos nos damos de conta a forma que ten a illa, e hai unha forma, a parte, digamos, que a do ponte, e a parte que está máis pegada á terra, a Vilanova e a Cambados, bueno, aí podría ter un pouquiño máis de problemas de agua dulce, pero hacia o centro da ría, mirando hacia Barbanza, aí prácticamente é o canal da ría. Sí, é o que se salva un pouco, onde está o Illote Areoso, Gidoiros, toda esa zona, salvas un pouco do problemática que temos no interior. Pero, como ben digo, isto non se ve agora, sino hai que falar dentro de 2 ou 3 meses, unha vez teñamos liberado toda a agua dulce que hai dentro da ría, porque lles está afectando ao sector do mexilón tamén. Os primeiros 2 metros ou 3 metros de mexilón tamén os está matando. De feito, modín os meus compañeiros da Illa de Arousa, problemas en general. Isto xa digo, no tempo, en 2 ou 3 meses, poderemos valorar realmente a situación que temos dos nosos bancos. Esperemos que non siga aumentando a mortaldade cara ao sur, polo menos para que nos quede algo de alga e algo de ameixa cara ao verano, para ir poder subsistindo do pouco recurso que quede. Rexenerando un pouquiño de xeito, bueno, de xeito planificado e tamén de xeito natural, non? Pero o que nos dan as rías, o que nos dan os ríos e o que nos levan, O sea, estou pensando ahora mismo en Noia, estou pensando ahora mismo en Carril, que están na boca, e que, lóxicamente, pois, bueno, intentaremos ir falando con eles tamén, a medida que vayan salindo os datos, e dos propios buzos, tamén dos biólogos que, lóxicamente, están na xunta e que son os que, ao fin e ao cabo, dirixen un poquinho os plans de explotación, pero a verdade é que é unha catástrofe económica e para o sector operativo, porque canta xente traballa, cantos traballadores, bueno, primeiro, canta xente hai agrupada na cofradía e despois o persoal laboral. Canto estamos falando? Nos agora mesmo estamos cerca de 1000 personas, entre marisqueo a pé, marisqueo a flote, recursos específicos e artes menores. Traballadores, agora mesmo temos 18 personas.
o cal cobran todos os meses e teñen unha seguridade social que hai que ir a aguantar. A nosa cofradía, pois, é unha cofradía que vive do marisqueo, vive un pouco de crustáceos, de recursos específicos. Se sacas esa actividade, nós non temos máis nada para vender, e, polo tanto, pois, a situación non vai a ser nada boa. Hasta o de agora fomos librando un pouquiño a situación en base a que nós, aparte de ser unha cofradía, somos unha organización de produtores ao PP20, que é o que nos sostén un pouco a nosa infraestructura da propia cofradía. Se non estaríamos o mellor no problema que está Vilanova, que están barajando incluso de facer despidos ou non sei cal é a situación. O que teña algo de millón o piorno, pois vai a poder resistir, pero isto soportalo un ano, soportalo 2, soportalo 3, pero isto, se non funciona e non regeneramos e non vamos traballar e non facturamos, isto morre. É dicir, xa aparte deso, temos problemática nas cofradías polo cambio generacional, porque a xente non se anima a ir ao mar, non quere vir ao marisqueo, nin ir a pescar. Todo o mundo prácticamente ahora se dedica a estudiar, ou que se dedica a estudiar, ou se é nini e non se dedica a nada. Isto ainda ven a matarnos máis. Sin meternos nese charco, porque vamos a dedicarnos ao mar, 1000 personas para a Illa de Arousa, para un concello de 5.000 habitantes, é unha parte importantísima, e a economía, lóxicamente, na illa depende do mar. E vostedes son unha parte fundamental, non? Un porcentaxe moi alto. Sí, na illa non temos agricultura. Vivimos basicamente todos, se non é do marisqueo, de artes menores, recursos específicos. Cando digo marisqueo a pé, marisqueo a flote, mariscadoras, que nadie se sinta... Sí, bueno. Porque aquí, como non menciones nada, ao final parece que non mencionas a todo o mundo. E tamén a acuicultura, non? Do mexilón, que é moi importante na nosa isla. Podemos decir facilmente que en torno ao 90-95% dedícase ao mar. Claro. E claro, isto, porque vostedes teñen plans específicos, por exemplo, para as algas, e de aí pois fan comercialización, hai ingresos, hai economía, hai movimiento, e tamén hai postos de traballo. E hai actividade, e hai especialización, e hai formación para facer todas esas cousas. Si agora durante un ano ou un ano e pico que non se vai a poder mariscar, polo menos o 80 ou 90% da xente, só se van a poder facer traballos de limpeza, de mantemento e de... Os traballos, os labores que haya que facer dentro da regeneración é complicado. Dedicar todo o tempo a eso vai a ser pouco complicado. Non sabemos a capacidade de axudas que haberá para esa xente, se con cese de actividade ou non. Claro. Esperemos que, como ben dixen antes, ao pasar 3 meses, pois, o mellor unha parte pequena se poida dedicar ás algas, si recupera, non? Porque normalmente nesta época, pois, os das algas xa estarían traballando, pero debido aos malos tempos que hai, pois non hai afloramentos e, polo tanto, as algas non crecen. E o que me din eles tamén que gran parte das algas, como é o combo, pois, ese está totalmente destruído. O codium, pois, está moi pequeniño, gran parte del o levou o mal tempo, pero aguanta. E despois... o guacame é o peor que está, que problema ten. A imantalia ou a correa, pois esa pois tamén está aguantando porque está na fase de crecemento e non lles afectou tanto de momento, pero bueno, xogaremos un pouco cos momentos de saber cal é a situación e a situación que temos en cada banco para ir tirando para adiante e a ver como organizamos este traballo. Vai a ser complicado. Pero complicado, isto é un jeroglífico para poder salir, porque ademais, claro, o importante é que non haxa abandonos. Claro, porque se hai abandonos de permes, logo volver a recuperalos dentro do ano e pico, 2 anos, é complicado. E todo o que se perde despois é moi difícil de volver a recuperalo. Complicado. Xa no 23 tivemos abandono de xente do marisqueo a pé, do marisqueo a flote, hacia traballos a terra, porque non podían aguantar a situación que había no marisqueo, porque o regulamento que había de traballos na semana, nos dividimos, cando foi do 23 días, semanas de traballar 3 días, 2 días,
4 días para ir subsistindo e ir gañando para a Seguridade Social e o mellor esta xente que pudese recibir, que recibía unha pequeniña axuda, poder ir tirando para diante. Pero digo, moi complicado a situación, aínda que ir mirando pouco a pouco a ver como podemos librar e tirar para diante con este tema. A verdade é que non nos podemos rendir, temos que facer un esforzo outra vez grande, titánico, para intentar recuperar o marisqueo, non podemos abandonalo, porque desta actividade viven moitas miles de personas en Galicia e temos que seguir vivindo, e éramos unha actividade que aglutinaba moitísima xente alrededor dos pueblos. Claro, é a nosa forma de ser, a nosa forma de vivir, a nosa gastronomía, que pasará coas festas gastronómicas, que pasará coas plazas, cos mercados, que pasará tamén cos clientes e entrará marisco foráneo, entrará non sei que, pero eso se perderá e ao final pois os espabilados os venderán ameixas de non sei donde, como ameixa galega que non será nin berberecho, pero que iso é un problema e que pon a Galicia, porque estamos falando da illa, pero que é extrapolable ao resto das cofradías, pon a Galicia nunha situación complexa e de risco. Sí, a verdade é que nos pon unha situación bastante complicada e como ben acabas... E zona catastrófica se podría chegar a declarar e ter axudas de algún tipo? Non o sei. O viernes da semana pasada tuvemos na cofradía de Rianxo unha reunión co subdelegado do goberno para falar do punto de vertido de Sálvora, máis para falar da situación que temos no marisqueo, xa que sabemos que hai comunidades que o goberno central dou axudas por zonas catastróficas, ou, bueno, ahora non é ese o nome, ahora ten outro nome. Pero para que nos entendamos todos. Sí, pero máis ou menos eso, e sabemos que hai 3 comunidades que xa sacaron axudas para esas comunidades, tanto para a agricultura como para a acuicultura e para a pesca. E con eso se pode ir paliando, claro. Sí, sería unha maneira de ir tirando para diante, lle falamos todos, non? Todas as cofradías que estaban ali, da necesidade que tamén nos contemplasen a Galicia dentro de zona catastrófica. Claro. E, bueno, lóxicamente, pois a Xunta tamén estaba fai un par de semanas aquí a conselleira do Mar, están tomando datos, están facendo avaliacións, pero todavía isto non acabou, todavía o enfermo está na UCI, todavía siguen, digamos que, e contabilizar todo vai ser complicado. A Xunta está a favor, a Xunta, lóxicamente, quere, entende, hai diálogo directo das cofradías con eles para poder buscar unha salida? Bueno, eu como representante do Marisqueo a Flote na Federación, houve outros 3 representantes do Marisqueo a pé da Ría de Pontevedra, da Ría de Vigo, con o noso presidente e máis o secretario, con Ancomar e a conselleira. Claro, non contábamos hasta ese momento, tiñamos previsto esa reunión, porque tanto os depuradores como nós dependemos deles e eles dependen de nós. Correcto. É dicir, eles son os que finalmente teñen que poñer en valor os nosos produtos que saen ao mercado a dar unha garantía, unha trazabilidade, non? O varapau que recibimos nesa reunión non foi nada bo para todos, un momento que chegas a firmar un convenio entre ambas partes. Falamos tamén ali coa conselleira de se estaban artellando algo así, que estaban dando unha volta a ver que posibilidades poderían facer por parte da Consellería do Mar, pois artellar algunhas axudas, pero xa digo, creo que polo que falei con eles, incluso onte máis hoxe tiñan reunión sobre este tema, e creo que a preocupación que teñen eles é tan grande como a que temos nós. Nós ahora mesmo precisamos da axuda que veña por la parte que veña, si ven pola Consellería, si ven polo Goberno Central, polo Goberno Central. É unha situación de emerxencia para todo o sector. E todo o sector que logo encadena, porque temos os depuradores, pero logo temos os conserveiros, a parte do fresco, vale? Pero tamén vai a conserva, e a conserva de que vai a poder vivir. Esta é unha cadena. Unha vez falla un eslabón, falla todo. É dicir, de feito... E falla durante un ano e pico. Hoxe nos mercados xa se podía ver que a meixa prácticamente non había. Peixe empezabas a recuperar un pouco a estabilidade, pero non tanto como suele ser habitualmente, pero o marisco faltaba todo. E non se lle espera. Non, de momento eso vai a ser bastante difícil. E non se lle espera. E as festas do marisco de a Illa da Arousa? Bueno, eso xa miraremos para o mes de julio, que suelen empezar alá polo día 20, 25, creo que empezarán.
e miraremos que produtos teremos para facer as festas. Habrá que ir a outros. Non, a outros non, utilizaremos pois... Non digo a outras especies que haxan na ría. Sí, utilizaremos pois algas, máis mexilón, bueno, utilizaremos outros produtos alternativos da nosa actividade. Da maneira que sea, pero hai que facer as festas gastronómicas e promocionar o noso, o pouco que nos queda, non? E como ben dixen antes, temos que intentar reflotar este barco, que non vai ser nada difícil. E ademais, bueno, afecta, eu creo que o 90% ou o 99% das cofradías, non? Sí, a ver, ao mellor... Os do norte non tanto, porque teñen menos de isto e teñen máis de pesca, pero... Sí, ao mellor nas rías altas pois non lle afecta tanto como aquí abaixo. Como ben digo, pasado 2 meses ou 3, todas as cofradías serán afectadas. Mais ou menos, seguro que sí, pero, como digo, isto non é de hoxe para mañán. Cando se presenta aquí na isla, isto vai se estendendo, sabes? Como ben dicíamos antes, empezou no interior da ría, e vai indo, cando termine xa miraremos cal é a situación das demais cofradías, porque, como ben digo, a afección ha de se ver a largo plazo. Vostedes... vostedes como se chama? O ourizo non traballa, non? Moi pouquiño. Nós non temos ourizo. Dentro da nosa cofradía, pois sí, temos barcos que traballan ao xeito, os tramallos, os miños, o boliche, as nasas. Sí, nós de feito vendemos camarón, vendemos nécora, vendemos bogavante. E isto tamén lle afecta ao camarón, por exemplo? Ahora mesmo sí, ahora levamos desde enero que prácticamente temos moi pouco camarón, porque a agua dulce non é boa, entonces o camarón vai para baixo e busca a agua salada ou morre tamén, acaba desaparecendo. Polas ventas que temos, nada, de feito, toda esta semana, a semana pasada, camarón cero ou casi cero. É dicir, moi pouco. Que ademais tiñades un invento, unha innovación importantísima, non? Para a captura, para a pesca. Sí, ahora mesmo hai 2 anos que abrimos un plan da NASA en Batea que estaba dando bastantes bons resultados. Xa digo, era o segundo ano que estábamos, pero agora, pois, lle foi o debacle a situación tamén para o camarón. A illa sempre, bueno, ten moita dependencia do mar e sodes innovadores. E unha das cousas innovadoras tamén é que estades descubrindo, e descubristedes creo que o ano pasado, hai un par de anos, un sistema innovador de engorde das ameixas, non? Que son nunhas xaulas aí suspendidas e tal, e que, bueno, eso ven a revolucionar un pouquiño o traballo, o cultivo ou a acuicultura, non? Pois sí, como ben que acabas de dicir ti, a acuicultura. Ahora mesmo o sector do marisqueo xa somos acuicultura, porque a parte da regeneración natural temos que buscar medios de recuperar a regeneración natural que tiñamos antigamente. Hai 2 anos empezamos cun pequeniño experimento de unhas xaulas, ou lanternas, como lle chaman, que metes a meixa pequena aí en torno a 3 e 4 milímetros, e vimos que en apenas 6 meses, pois, o mellor, quintuplicabas o tamaño desa ameixa, estamos apostando por eso. De feito, ahora mesmo, anteayer fomos revisalas... Eso é revolucionario para toda Galicia, non? De feito, nós estamos utilizando parte do dique de abrigo do pantalán da terceira lista, que dice, oye, pero como utilizades isto? Bueno, pois hai que darlle unha segunda utilidade a ese abrigo que lle fai aos barcos, pois aí tamén se poden amarrar estas lanternas e facer como un pequeno criadeiro para intentar recuperar as nosas playas. Como ben digo, é un proxecto pequeniño que estamos implementando cada ano. Pero que os resultados e os datos son magníficos, sí. A mortalidade é moi baixa, ou casi nada. Como ben che digo, revisamos... Porque aí non hai depredadores que lle poidan afectar, non? Non, aí teria que afectarlle unha cousa moi grande. Xa digo, de feito, témolas sobre 4 ou 5 metros de fondo para baixo, e non lles afectou para nada a agua dulce, porque está por debaixo dela, están moi ben. Pensábamos que íbamos a ter mortaldade, bueno, nese tema estamos bastante contentos, que temíamos que íbamos a ter unha mortaldade alta, xa dado os 3 metros de agua dulce que había,
e, bueno, pois sorprendémonos de que ese marisco está aguantando, pode ser unha pequena zona para recuperar zonas, un pequeno proxectiño para ir recuperando zonas. E que, lóxicamente, o mundo científico e os centros de investigación supoño que estarán pedindo, digamos, que inversións e cartos para poder desenvolver isto a nivel moito máis grande, non? Home, eu isto creo que o poden replicar en calquera porto de Galicia e aproveitar eses diques que hai para ir facer estes pequenos criadeiros que ao final pois non é a solución, pero é unha pequena axuda a toda a situación. Nós tamén temos que dicir que nos axudaron bastante pois o cima de Ribadeo e o cima de Corón, dándonos a meixa pequena para meter aí, que é de agradecer, quero agradecerlo, porque colaboraron con nós desde o primeiro momento, xa digo, o cima de Corón e o de Ribadeo, e a conselleira pois tamén nos apoiou moito neste proxecto, e o estamos levando adiante. Vai a revolucionar o sistema en Galicia. Sí, pois a verdade é que sí, esperemos que outras cofradías fagan réplica deste proxecto. Xa houve cofradías interesadas que viñeron a mirar, tal como a cofradía do Grove, para que viran in situ o que temos ali e o traballo que leva, que a verdade que non é moito traballo por o beneficio que pode sacar. Mi madriña, que boa noticia, que boa noticia. Pois sí, dentro da mala, sí. Claro, dicen que as situacións complicadas agudizan non, pero millore non telas tan complicadas. Bueno, a idea non foi miña, eu vou dicir que temos unha traballadora na cofradía que ela, pois, navegando por internet, pois veu que isto se estaba facendo en Italia e incluso en Portugal, ca ostra, con a vieira, e probamos con a meixa aquí, e vai moi ben. Ás veces, pois, hai xente que lle dá unha volta máis de tuerca ás cousas e mira, porque a internet tamén nos enseña a todos un pouco, se ben ves o que pasa, non? Que cando temos unha discusión, vámonos a ver o que di internet o que estamos discutindo. E ao final, pois, as discusións terminan aí. No, eu non sabía desto e, bueno, preparando esta entrevista no día de onte, me atopei con esta nova, que ademais ten descolgada na web e tal, e digo, bueno, que alegría me levei, porque en Galicia sigue habendo unha necesidade de, digamos que de generar semente. O sea, non chega a semente que somos capaces de producir, e iso eu levo moitos anos facendo, e levamos moitos anos facendo este tipo de programas, ou de entrevistas, ou de tertulias, ou de debates, e isto xa se decía hai 20 e pico de anos, ou 30 anos. E todavía hoxe falta semente para a demanda que temos aquí en Galicia. A verdade é que sí, pero como ben digo, isto hai que ir pouquiño a pouco, pasiño a pasiño, e ir aprendendo deste pequeno proxecto, como ben diste, é unha pequena luz para o traballo que facemos día a día. As regeneracións son necesarias, como ben diste, a compra de semente é complicada, e necesitamos de hatcheries para prever a semente que necesita o sector, non? Porque creo que hai un par de hatcheries en Galicia que son as que funcionan e apenas chega iso para toda a necesidade que hai. Para toda a demanda. Bueno, nun minutillo, que lle gustaría decir como pase por esta reflexión e que, bueno, dentro de 2 ou 3 meses estaremos de novo chamándolle para que veña aquí, que nos poidamos ter xa os datos e digamos que as cousiñas máis orientadas. Pero a día de hoxe rematamos con isto co que quere decir vostede. Bueno, é complicado poñerlle solucións a este tema, non? Seguro que a mariscadora da pé e o mariñeiro pois estarán esperando que lles encontremos unha solución, non? Claro. Desde a cofradía estamos en eso, polo menos eu preocúpome bastante en reunirme coa administración ou con quen sexa para intentar buscar solucións. Moitas veces non lle podes dar contestación ao que che din, porque isto non é unha cousa que se poida arreglar de hoxe para mañán. As cousas da administración son reunión tras reunión, acordos que se poden facer ou acordos que se poden chegar ou que axudas poden chegar á xente, porque moitas veces un cese de actividade non chega a todo o mundo, porque non todo o mundo ten dereito a ese cese ou porque o gastou ou porque non foi capaz a facelo, dada a situación que temos.
entonces que nos dean un pouquiño de chance a ir intentando solucionar o problema de todos e intentar reflotar este barco, como ben digo, que non vai a ser nada difícil, e que confíen un pouco en nós, que sempre estamos a expensas do que nos bote a man a administración, non? A situación non é boa, pero ahora mesmo é o que nos toca. Señor Real, moitísima sorte, moitos éxitos, que serán vos para todos. Pois moitas gracias a vos. Para a illa, para Arousa e para Galicia. Todo o que lle vai a ben aos demais, sempre lle afecta a un. Sí, ao final repercute en todos. Como ben dixemos antes, esta é unha cadea, e se rompe un eslabón, rompe a cadena. Dentro de Encanto Poidamos, abril, maio, estamos aquí de novo e lle chamamos para que nos poña a contar e a ver se xa temos ese conteo e podemos ir enrutando o camiño. Moitísimas gracias, moi boa noite e moita sorte. Moitas gracias a vos. Isto foi todo o que nos deu de si esta edición de programa de Falemos co patrón maior da illa de Arousa, Juan José Rial, co portavoz do Partido Socialista no Concello de Porto do Son, Jorge Romero, e co alcalde de Viga García, Alberto Varela. A semana que ven volvemos con todos vostedes, se é posible, máis e mellor. Moi boa noite, moitas gracias por estar aí. Saúdos, adiós. Programa ofrecido por No mundo dos negocios, cada entrega conta. Galiport é o teu socio fiable para o transporte. Contamos con equipo especializado que garante as entregas seguras. Nos entendemos a importancia da túa carga. Confía en nós para levar ou traer as túas mercadorías. Galiport, a túa solución en transporte de confianza. Temos paixón polos nosos clientes. Potencie el éxito de su negocio con nuestra asesoría especializada en empresas, correduría de seguros y servicios jurídicos. Optimizamos estrategias e impulsamos crecimiento con soluciones efectivas. Visítenos en Caldas de Reis, Pontevedra o Vilanova.